Cursan primeiro de bacharelato nos 7 institutos da capital e un ano máis xuntáronse para participar no concurso Lucus Intercentros, un xogo de preguntas e respostas que vai máis aló de amosar a calidade da súa formación. O escenario mudou este ano do Salón de Actos do Instituto Organizador, o Muralla Romana, o edificio multiusos da Xunta de Galicia. O obxectivo ven sendo sempre o mesmo, interrelacionar os alumnos de todos os institutos públicos de Lugo, que se coñezan, que o pasen ben, e este ano poder participar todos, porque o lugar permite traer invitados e veñen 25 alumnos de cada instituto. O resto tivo ocasión de seguir o certame a través da canle de YouTube do Servizo de Audiovisuais da Deputación coa participación do alumnado da súa escola. Facelo nunha competición que pon en valor o talento que hai nesta cidade de Lugo a través de todos os seus institutos e todas as institucións públicas que participan, creo que é unha boa oportunidade para que os mozos e mozas desta cidade expoñan os seus coñecementos, participen e compitan de maneira sana para acadar o triunfo final. Unha práctica para os futuros profesionais dirixida por técnicos e profesores. Al final lo que vamos a trabajar en un futuro, entonces al ser la práctica es cuando más aprendemos. Les obliga a estar atentos a todos os aspectos da realización da cámara, dos encadres, do aspecto técnico e artístico tamén e humano, porque pasan moitas cousas e moitas reaccións que teñen que estar atendendo. Entón, ao final é unha práctica moi completa. Unha experiencia que valoran todos os participantes no Lucus Intercentros. Un evento así es un poco complicado encontrarlo en otra empresa, algo así, y en caso que tengamos algún evento va a ser algo más suave que esto, entonces ya vamos a ir, yo creo que de una más o menos de alguna manera bien preparados para cualquier cosa que nos podamos encontrar. Aínda que os 7 equipos recibiron un merecido agasallo, o vencedor deste ano foi o Instituto Virxe dos Ollos Grandes, seguido nunha final moi axustada polo anfitrión, o Muralla Romana. O terceiro posto foi para o Lucus Augusti e o cuarto para o Instituto Xoán Montes.